Réplica, señor Fajardo. Bueno, unha vez máis, vostede é incapaz de justificar as súas afirmacións. Dende logo que vostede é a máxima responsable da Consellería e que non entenda que, segundo vostede, o 70% dos produtores non estén no DOP é unha anomalía, non é comprensible. Se iso é así, é pola falta de vontade política de que se acollan a esta denominación de orixe. Polo tanto, aí está a primeira acción de omisión dunha consellería que o que pretende é acabar con esta denominación de orixe para así defender os intereses das multinacionais productoras de conserva, moitas delas implantadas xa fora de Galicia. Mire, cando falamos de seguridade, tamén falamos da seguridade do usuario, do consumidor final, e a única seguridade que ten o usuario consumidor final de que o que está consumindo é totalmente mexilón galego é que este sexa da DOP. Por que? Cales son os mecanismos que se utilizan para ese control do que está dentro das latas? Cales son os protocolos? Cantas cantidades se controlan? Cada canto tempo? En que lineais? Cales son as mostraxes que se fan para demostrar que o que se está controlando, o que se está vendendo como galego, ou é a única garantía de que 100% o que estás comendo é consumo galego, é producto galego, é que esta estexa amparada pola DOP? Pero que fíxese, a propia sentencia o dixa, claro, que se están aproveitando desta maneira da reputación da DOP, o que infringía a normativa comunitaria e autonómica de protección das denominacións de orixen. Pero vai máis alá, dunha maneira chamativa, utilizar estes nos envases sobre a procedencia de orixen galego do producto é susceptible de xerar unha decisión errónea no consumidor. Unha decisión errónea no consumidor. Unha fraude. E xa o que é inconcebible é que vostede diga que está amparándose no decreto de mención ás relativas a orixe galega na etiquetaxe, donde no seu artículo 2.2 dice claramente que quedan excluídos os produtos alimentarios amparados por denominacións de orixe protegidas ou indicacións xeográficas protegidas. Por tanto, o que non é de recibo é que vostede veña aquí a defender que non fai cumplir a lei, que, por tanto, se vostede é unha conselleira que ten todo o sector en contra e que, ademais, é incapaz de que se cumpla a lei, o que ten que facer é deixar de ser conselleira, marcharse para a súa casa e deixar a quen defenda o producto galego.